Non entende de estilo, entende de sacrificio, de conductas, de xeitos de vida. A memoria perdida séntese bendecida. Onde non hai días santos, só hai voces e prantos. Onde a perda non se celebra, onde a verdade quebra, onde rezan rosarios polos que marcharon e polos que chegaron. A semente dun trigo moi ben recibido, descanso merecido, herdanzas que queiman e co tempo afogan, criaturas que choran e non pechan a boca, e a mirada da tola, e a mirada da tola, e o amor que reverte por todas as gretas do faio de madeira. E aínda se pregunta se valeu a pena deixar de ser esa nena que guindada das árbores comía cereixas, entre festas e queixas, entre as festas e queixas. Foron pasando os anos mellores ou peores, vimos mortos con flores e canteiras desfeitas. Resúan estas palabras que me dixo ao amencer: o mellor lugar para nacer é o mellor para morrer. O mellor lugar para nacer é o mellor para morrer. Se estás gravando e eu poñéndolle as cousas, entonces. Tivo que andar ou non? Despois de tanto tempo, unha noite, cruzando polo atallo, volvemos ver vagalumes. Collémonos das maus, fomos durmir, e sentimos como trens nocturnos partían pola metade as moedas da fortuna que primorosamente colocáramos sobre as vías nunha vida anterior. Percorre o xardín atentamente, coma se estivese inspeccionando un terreo descoñecido. Resoa nos seus pasos aquela indicación: viaxa, ningunha viaxe é pequena. Cando dixeches: fai unha cunca coas mans, bebe. Cando me ensinaches como se bebía. A ruta dos centímetros, a das floriñas que ninguén ve de tan pequenas. Alguén pintara no muro do instituto: arriba Heráclito, abaixo Parménides. Tú á beira das ras de Santo Antonio, na tona do río, estática e móbil como a sopa de letras do teu pensamento.